En tan só 2 horas, a mesa instalada ás portas do Hospital do Barbanza levaba xa recollidas máis de 200 sinaturas para demandar a incorporación de máis profesionais ao servizo de cirurxía. A Plataforma pola Sanidade Pública do Barbanza estamos aquí reclamando melloras na sanidade. Esta vez toca a cirurxía. O Hospital do Barbanza conta na actualidade con un solo cirurxano cando realmente debería ter 4. Iso o que fai é acumular a problemática, aumentar as listas de espera e dar un mal servicio aos pacientes. Esta recollida é unha medida máis para conseguir a mellora da calidade asistencial en todos os servizos do centro hospitalario. A ver se entre todos somos capaces de resolver este problema, facendo a maior presión para que os encargados destas cuestións se den conta da reclamación e da necesidade que ten a xente de todos estes servicios. Non descartan dende a plataforma novas medidas de presión, como por exemplo o inicio de movilizacións para conseguir a incorporación de máis medios humanos a un servizo fundamental neste centro hospitalario.